O Concello de Cambados deu a coñecer a totalidade dos eventos que se levarán a cabo na 67ª edición da Festa do Albariño. Un festexo especial xa que este ano estrea o recoñecemento de Festa de Interese Turístico Nacional. É a primeira vez que esta festa é Festa de Interese Turístico Internacional, o sea que vai a ser a primeira edición na que por fin poidamos decir que a Festa do Albariño ten este carácter. As festas comezarán o mércores 31 de xullo co pregón a cargo de Salvador Cores, o Manso, e rematarán o domingo 4 co espectáculo pirotécnico. Serán 5 días con diversas actividades como espectáculos para nenos, orquestas de mércores a sábado e diferentes concertos como os de Luz Casal e Cora Velasco e o prato forte o sábado 3, Siniestro Total e Amala Rodríguez. E na Praza de Fiñáns, que, bueno, esta é a gran novedade, digamos, do concerto, haberá 3 actuacións, comezarán ás 9:30 Los Pablos, que sabedes que é un grupo daqui da comarca que cumple 20 anos, despois ás 10:30 estarán Siniestro Total, que, bueno, sí que é verdade que estuveron en Cambados, pero fai 28 anos, non no 91, nun concerto de pago que houbera no antigo campo da Mercede, e despois rematará ás 12:20 Mala Rodríguez. Ademais das actividades culturais e musicais, non poden faltar aquelas relacionadas co protagonista das festas, o Albariño. Nesta edición participan 44 adegas e 42 casetas. A novidade é que as catas con expertos serán o xoves e o venres en lugar da fin de semana. Que este ano van participar 42 casetas, que son 44 adegas. Vai haber unha novedade con respecto a anos anteriores e probablemente continúe así. Vamos cambiar as catas. Antes sabedes que se celebraban o sábado e o domingo e agora vamos a cambiar para jueves e venres. As casetas estarán abertas dende o mércores ata o domingo dende o mediodía ata as 3 da mañá. O domingo terá lugar o xantar popular do Albariño no Pazo Torrado. Ante a afluencia de visitantes, o Concello reforzará os servizos de limpeza, sanitarios e de seguridade. Todo estará a punto para gozar dunha festa de interese turístico nacional.